Eu chámome Manuela Barbeito del Río, son alumna de Ategal desde hai 25 anos, 25 anos, bodas de plata que se me pasaron volando, e participo en varias actividades. Victoria, son profesora de aquí de Ategal, pero tamén son alumna. Me llamo Luisa y soy alumna y voluntaria de Ategal. O voluntariado foi diverso. En unha ocasión tuven a oportunidade de enseñarlle un pouco a fala en castelán de un neno que viña de África. Para mí el voluntariado, empecé hace ahora 14 años, que a mí me apasiona la fotografía, hago fotos cuando hay la ocasión, vídeos, etcétera. Después hacemos salidas y aparte en el voluntariado, pues, acompañar a alguén que tenga que ir a un hospital ou a un médico ou acompañarla a dar un paseo. Os maiores temos a oportunidade de demostrar a nosa experiencia. Síntome que aún sirvo para aportar algo aos demais. Pero a min o voluntariado pois me parece entregar algo de ti. E eso é moi importante, é verdade. Un dos motivos de vir a Ategal é a relación que hai con outras personas. El venir a Ategal, sobre todo, es como un espacio verde, donde yo puedo conectar con los demás, tener compañeras, amigas. Realmente esto al final es como una gran familia. Todo o mundo debería ter un ámbito en donde sentirse cómodo e sentir eso, que o apoian, que o apoian. E Ategal é especialmente dedicado para eso. Especialmente as que viven solas, aquí poden encontrar moi boa compañía. As persoas que viven solas, pois, teñen aquí o seu segundo fogar, podemos decir, porque sempre hai alguén con quen charlar. Non é a primeira vez que unha persona que vén moi deprimida aquí recupérase e se nota perfectamente al cabo dun mes ou dous meses que está moi cambiada, que se comunica mellor e eso. En Ategal, tan variado é que pode haber unha actividade para cada un. Por exemplo, é moi entretenido a pintura, a música, a ximnasia. As diversas actividades que hai, de historia, de teatro, las salidas, gimnasia, que es la mía. Das que máis me entretén é a de pintura e a clase de memoria. E outras especiales son as visitas culturales e as de lecer. La que tiene una actividad didáctica más importante que conozco. Por eso yo animaría a toda la gente que venga. Hay música, hay pintura, hay de todo. Que venga, que se anime y que no se deje quedar en casa, que aquí las esperamos a todos y a todas.